Buenas, buenas, que sí, que xa estamos de volta. Que me estabades a preguntar, a verdade que hasta me fixo ilusión que me preguntara tanta xente: pasouche algo, lo que che pasou, que agora non faz vídeos? Non me pasou nada, é que quixen subir un vídeo porque realmente eu o único que fago aquí é poñerme diante da cámara e falar. O outro traballo algún día contareivos que non fai. E, bueno, pois quixen facer o traballo que non me correspondía e, bueno, lieina de colores. Tuvemos que estar non sei cantos días, pois, bueno, eso, cousas que nin entendo. Que estamos aquí de volta, que empezamos outra vez a facer vídeos como a sempre e hoxe facemos un super especial dedicado aos amigos de Camponovo e en especial ao noso amigo Javi, que é pois o que nos visita aquí, o técnico que nos visita e que nos axuda con todas estas cousas da protección de cultivos. Os amigos de Camponovo portáronse, mira o que me trouxeron, mira que camiseta tan chula. Gracias a eles, gracias aos de Camponovo e gracias a Javi por portarse tan ben e sobre todo por estar sempre botándonos unha man.